establecementos comerciais de textil e calzado e 15 stands de artesanía e produtos da comarca de Chantada participarán na sexta edición da Feira de Oportunidades que terá lugar a vindeira fin de semana na capital do Asma. Impulsada pola Asociación de Empresarios e o Centro Comercial Aberto Rivera Sacra, é o sexto ano no que se celebra esta cita comercial na que os negocios do municipio poñen a venda os seus produtos a prezos moi vantaxosos, e o quinto ano no que esta feira está acompañada pola mostra de produtos da zona e artesanía. A carpa desta feira estará instalada na Rúa Xoan 23, como ven sendo habitual nos últimos anos, nos que a feira se fai coincidir cunhas datas de enorme afluenza de público como son as da Feira do Viño. O recinto da Asociación de Empresarios abrirase o sábado día 8 pola mañá. A carpa dos comerciantes e empresarios moi preto do recinto feiral onde se emprazarán as adegas, o público asistente atopará ofertas de calzado e roupa para público adulto e infantil. Outros sectores como os das estufas de pellets e produtos de artesanía elaborados con madeira, tea e outros materiais, así como o sector da alimentación con produtos artesanais. No recinto da Feira de Oportunidades instalarase tamén un espazo promocional da carreira popular que se celebrará o Vindeiro 26 de Abril en Xantada e tamén do segundo Gran Premio Máster Rivira Sacra. A carpa estará aberta sábado e domingo durante todo o día.